para este gran bote. Ben, imos agora á casa de Carmen, esa veciña de Silleda de 78 anos que vive rodeada de humidades. Ten un grave problema co tellado. Cada vez que chove, a auga inunda todos os cuartos. Carmen, un día de choiva na túa casa, como é estar aquí? Pois peor que estar debaixo dun puente. Porque aquí chove tanto como afora. Tanto como afora. E levo así, pois, 4 anos chovendo. No 2013 viñeron a facerlle, iban facer o tellado e deixaron o mesmo. Fixeronlle uns parches á Uralita e, bueno, ben vedes como está todo. E eses parches non arranxaron o problema porque a casa sigue tendo filtración. Claro, foi indo e agora, según me dixo un dos contratistas, claro, a agua entra na placa e da placa por vai polas ranuras repartíndose polas habitacións. E tes o teu piso completamente destrozado. Completamente destrozado. Esta é unha das habitacións máis afectadas e quizáis a que máis te afecta a ti tamén a nivel persoal. Esta afectame moito a nivel personal porque era da miña filla que enfermou de cáncer con 28 anos e cousa que eu non a podo ter aberta. Levo 4 anos sin poder traer nin nadie da familia nin a tomar un café. As tinas que vemos. As tinas póñense a tope. Xa vemos que o papel pintado e o teito está... O techo, mira como está. E o que lle vou facer? Carmen, ti chegaches a ter sustos moi grandes precisamente por este problema. Sí, porque caeron da noite. Son estas molduras que se despejaron. Cando caeron, eu a verdade que levei un medo, pero inmenso. Cando sentín o golpe no suelo. Por sorte, Carmen, estamos falando das molduras que pegaban co armario, porque tes un axusto no cabeceiro da cama. Xusto no cabeceiro da cama tamén que me poderon caer na cabeza. Como é para ti vivir un día a día aquí? Ansiedad, malestar, impotencia. Que vou eu a decir? É que sinto unha impotencia inmensa. Con 78 anos estou así. Que teño asma grave, teño artrosis na columna, nas maus. E ti tentando sacar adiante a unha familia, loitando para que agora, con 78 anos, teñas que vivir así. Sí, exactamente. Pois o certo é que estamos tendo un dos outonos máis chuviosos de sempre, agravando os problemas de humidades que temos en moitos fogares os galegos. Nos seguimos co enxeñeiro Andrés Pedreira, que nos trae solucións para illarnos os tellados, pero antes, volvendo un pouco ao caso de Carmen, decías antes que a solución era reparar o tellado. Reparar o tellado, se non queda outra, porque iso é fibrocemento, o fibrocemento foise deteriorando co paso dos anos e hai que reparar o tellado enteiro. Reparar o tellado é cambialo enteiro. É cambialo, basicamente enteiro. Hai que ver o estado, pero por regla xeral... Porque son materiais que perden as súas propiedades co tempo, que é o caso deste, non? Correcto, sí. Os seus tellados, se falamos dos tellados, moita xente ten problemas cos seus tellados, cas humidades, problemas non tan graves, seguramente, como esta muller, pero algo tan simple, como dicía algo Andrés, como os canalós, que temos aquí un exemplo, as follas. As follas. Que nesta época andan as follas volando por aí, as follas quedan aquí, non desauga e a auga vai, non? Desborda, a auga desborda. A desborda por fora do canalón. Desborda por fora do canalón, e cando desborda por fora do canalón, como o canalón vai estar... Claro, a auga teria que vir por aquí. Eso, xusto, daquela cando desborde vai me desbordar por aquí. Se hai como caixa 78 follas xa está, xa me vai coller filtracións por aí. Claro, isto é moi importante, por eso hai que subir ao tellado, Andrés dicía, unha vez ao ano. Sí. Non subir vostedes, chamar a non, subir un profesional, pero limpar os tellados e revisalos unha vez ao ano si é fundamental. Da igual que seña de tella que de lousa. Da igual, incluso nos últimos anos empeza a haber, tanto nas tellas como na lousa, empeza a haber un tipo de planta que se empeza a poñer e vai medrando como esta, fíjate, como esta. É racha, non? Sí. Vemos aquí na tella, non? Esta, non? Fixadevos que agora iría... Sí. E acaba filtrando por aí ou que? Acaba filtrándose por aquí ou filtrando por abaixo. Sabes, vai xa separando e acaba filtrando. Acaba xa despegando e acaba filtrando. Bueno, pero entendo que eu cando vexo unha tella así, entendo que foron moitos anos para chegar a isto ou non? Bueno, hai unha serie de fieitos que medran moi pequeniños nas xuntas e daquela se paracha a xunta e vai abrindo, e dun ano para outro medran esos fieitos nas xuntas das tellas.
Por iso hai que revisalo todos os anos, non só as tellas, os canalóns, incluso tamén os animais que poden traer excrementos, ou mesmo as gaivotas que poden traer restos de peixes, e hai que revisalos. Imos agora a revisar os tipos de tellado que temos, que son moitos. Vemos tellados planos, das casas estas, sobre todo, modernas. Hai moita xente que di, esas casas pa onde botan auga. Hai problemas con eses tellados? Bueno, esos tellados de momento son moi novos, pero esos tellados tamén suelen ter problemas, lóxicamente, porque temos unha zona totalmente horizontal na que vaise recoller a auga e a auga despois vai ir a baixantes como esta, en canto teña un problema de filtracións vaime entrar hacia dentro. Bueno, volvemos aos canalós, tenos ben como mantemento, non? Sí. Claro, que a auga circule, sobre todo agora tamén en Galicia que nos últimos anos como que chove durante moi pouco tempo moita cantidad de auga. E eu creo que hai casas que se chovera miudiño, non ian ter problema, pero cando veñen esas trombas de auga de moita auga en pouco tempo é cando veñen os problemas. Sí, non é capaz ás veces de absorber toda esa cantidad de auga. Igual que polo chan, que a veces a auga que vai polo chan métese polas casas. Sí, igual, sí, lóxicamente, porque o alcantarillado tampouco é capaz de absorber esa cantidad de auga cando chove moito. Ou a casa que está un pouco máis baixo, ao mellor que algún... Sí, tamén lle pode entrar, lóxicamente, porque calquera cousa que poida parar e me faga a cuenca, sabes, vai entrar a agua para dentro. Vemos diferentes tipos de tellados, agora nos paramos un pouco no plano, pero vemos o clásico de dúas augas, de unha auga. Non sei cal recomendas para Galicia, que temos bastante auga, por exemplo. Bueno, eu creo que para Galicia, indiscutiblemente, o tellado ten que ser de dúas augas. O tellado que funciona ben... Como que estamos a ver agora? É un tellado como ese, funciona ben. Que, por certo, fixadevos niso, estamos a ver os exemplos de por onde perde enerxía unha casa. O explicado de outro xeito, por onde gastamos máis en calefacción no inverno ou máis en aire acondicionado polo verán. O 30%, ou máis dun 30% pola cuberta. Por onde se perde... Bueno, claro, o calor vai para arriba, claro. O aire quente vai para arriba, claro. Por onde marche, por... Sí, por onde teña a transmisión hacia fora e por arriba. A veces podes poñer unhas ventas, unhas fiestras moi boas, todo moi bo por baixo, pero se por arriba se vai... Sí, sube, o sea, a tendencia do aire, lóxicamente, quente subir hacia arriba, por arriba se me vai a ir sempre. 30%, do calor que temos nas casas, Sí, que ás veces sí que llevamos moita importancia, imos cambiar o sistema de calefacción, o sistema enerxético, as fiestras... O precio do gasoil e tal, pero estás perdendo un 30%. Todo é importante, o que pasa é que cambiar o tellado, decíamos antes, unha das reformas máis custosas. Sí, cambiar o tellado é unha reforma costosa, indiscutiblemente. Lóxicamente, como todo tipo de mantenimento, hai que ter un plan a largos anos. Bueno, pero sube moito dende hai 5 ou 6 anos, non ten nada que ver o precio de retellar de hoxe, creo que hai 5 anos, non? Bueno, cada día é máis complicado conseguir man de obra para retellar. Que che veñan a facelo, non? O problema é ese, sí, o problema realmente é ese. E vai encarecendo todo. Non sei se podemos falar de materiais. Antes falábamos da tella e da lousa, pero hai máis materiais, porque que poñemos debaixo da tella, por exemplo? Correcto, hai moitos máis materiais que utilizamos. Utilizamos por regla xeral, pois en Galicia, tella deste estilo, ou pizarra, ou tella deste estilo, vale, que se utiliza máis na zona, por exemplo, na zona contra Portugal. En Portugal utiliza moito este tipo de tella. É barro igual, é o mismo. É barro igual, sí, exactamente igual. É como unha tella plana. Sí, como unha tella plana. Vale, é a tella francesa típica, pero que se utiliza, por exemplo, moito no norte de Portugal e na zona de Galicia contra Portugal tamén se utiliza este tipo, non? Claro, unha cousa é o que me impide que a auga me entre e despois teño que seguir aislando. Igual que na parede teño que aislar toda a parede, despois teño que aislar todo o que é dentro. Daquela, o que poido poñer debaixo xa son moitas veces son láminas plásticas, vale, de derivados plásticos, como isto, o que me vai impedir que me poida filtrar hacia dentro. E despois vou aislando con distintos materiais. Pode ser con madeira hoxe en día contrachapada, por exemplo. Esas suelen levar no medio despois un produto que me millora as condicións térmicas, vale? E despois pode un remate por abaixo que pode ser outra vez madeira e despois pode quedar un falso fallado ou quedar vista. Xa podemos facer como que iramos. Pero unha casa de Galicia que teña agora mesmo, unha casa que teña 60 ou 70 anos, que é o normal que teña debaixo da tella ou da lousa? Madeira. Esa madeira estará podre xa. Madeira na máis. Non está podre, porque suele ventilar bastante ben. A madeira, se ten humedade, se molla, é cando pudre. Pero se non, se ventila ben, a madeira consérvase ben. Claro, pode ser madeira ou se avanzamos uns anos fibrocemento. Que tamén, ao final tamén se acaba deteriorando. Era a peor solución, non? Que a madeira ou non? Bueno, o fibrocemento por regla xeral iba todo visto. Nos últimos anos hai unha tendencia a que o fibrocemento quede oculto, e sexa unha placa que máis la baixo, e despois poñerlle tella enriba.
vale, que lle dá un carácter máis estético. Ese fibrocemento que está, que realmente as manifestacións atmosféricas que no deterioran, que non vai soportar vai ser a tella, con lo cal ese comportase moito mellor. Que hai moita xente que non o cambia por tema de que leven amianto e que fai falta personal especializado, que deberíamos falar un día de todo isto. Sí, os antigos sí, é máis costoso, bastante máis costoso que o tipo de operación. Eu penso que se ve menos nas vivendas, pero sí moito nos galpóns, nos chafarís. Sí, ou naves industriais. Eso vese moito en naves industriais ou calquer tipo de galpón ou tema así. E como ves esta solución da chapa? É aluminio ou é acero? No, por regla xeral pode ser chapa de aluminio ou chapa de aceiro, por regla xeral é aceiro, vale? Bueno, é unha cuberta que queda toda uniforme, métese arriba unha cumbreira, realmente nas naves industriais eso funciona ben, despois pode ir por dentro con máis aislamento ou con menos aislamento tamén, pero é unha chapa simple, que máis ou menos funciona ben. A chapa tamén se deteriora co paso dos anos. Ten un problema isto. Vaise oxidando, empezas a deteriorar e tal. Non só iso, sino o vento, que agora que vimos de pasar o Kirk, cuidado con estas cubertas tamén. Sí, sobre todo en polideportivos e sitios así donde o vento faime este efecto vela, e como é todo unido, mo vai a levantar. Vale, por regla xeral o que fai. Ese efecto vela, mentre o aire por debaixo, mo levanta todo xunto. Sí, porque é relativamente lixeiro, non? É relativamente lixeiro, son planchas moi longas, son de 6 metros, máis menos, e daquela, sabes, están unidas e demais. Ahora que temos aí as tellas, hai que limpar as tellas, claro, ou non? As tellas debense de limpar, sobre todo o que decía antes, sobre todo se aparecen ervas e aparece outro tipo de... Pero cada canto máis menos. Pois vai depender do estado no que este a túa vivienda, pero eu teño visto viviendas que hai que subir unha vez ao ano para quitarlle xustamente eso que decía, ervas que che medran no medio aquí e que che van separando a tella. Depende da orientación, entendo tamén, non? Sí, a tella. Empezou a utilizarse moito o que é o fibrocemento, poñerlle a tella arriba, a tella arriba utilizaron moita espuma de poliuretano para sellala, e isto co paso do tempo tamén se vai soltando. Aquela tamén é unha medida de precaución, porque senón un día pode quedar unha tella e pode facer daño a alguén. Eso tamén non hai que revisar adecuadamente. Moito ollo que hai que revisar os nosos tellados e nosas cubertas. Chéganos unha consulta dende Ourense para Andrés. Boas tardes, Pilar. Hola, boas tardes. Contanos, que pasou, Pilar? Pois verá, quería consultarlle o señor que está aí. O enxeñeiro, sí. Sobre o tellado. Resulta que no meu tellado, no lateral, está con outro edificio, entonces puxeronlle unha lima para resguardar o borde todo do meu tellado, unha lima moi finiña do color da tella. Entonces, resulta que unha vez que chove, hai un ruído tremendo nesa lima. Entonces a miña pregunta é se hai algo para poñerlle encima unha cola ou porque, xa digo, é un ruído como as goteiras do edificio que é máis alto, ou é un lateral, e caen goteiras. Entón, as goteiras caen na lima esta e fai un ruído desastroso. De noite non se pode dormir. Esa é a miña pregunta, a miña consulta. Sí, eso hai que poñer un sistema que poida recoller toda esa goteira que fai, non? Vale, o que hai que facer é que a recolla un punto para que non caia e non faga ese ruído. Porque a goteira di que ven do edificio do lado, que é máis alto. Do edificio que é máis alto, que é un lateral, non é que caigan as aguas para aquí, é unhas goteiras simples que fan ruído, claro, que caen agora na lima. Antes na tella non pasa. Eso, ten que recollelo, poñerlle un canalón e xa está, con eso... Pero no edificio do lado. No edificio do lado, claro. A veces cando poñen unha cadea, sabes, unha cadea, eso tamén é para recoller as pingas. Fai ese mesmo efecto, xusto. Para que resbala a auga e non se cae a gota, pof. Entón vai resbalando, un fío, valería un fío, moitas veces tamén incluso. Fíjate que nos decía Pilar, pero, claro... Como un fío. Sí, no, bueno, claro. Pero se teño unha goteira eu nada máis na miña casa, por exemplo, nunha esquina, e se lle poño un fío, a gota vai me resbalar polo fío para baixo. Pero nun caso como o vosso non, ten que ser unha solución na que se lle meta un canalón arriba, que recolla que non gotea. Claro, pero o canalón, como é un lateral do tellado deles, non hai maneira, porque é unha tella que vai curvada recollendo as aguas deles. Bueno, non o vexo agora adiante, non, pero para todo hai solucións, indiscutiblemente. Eso sí que hai solucións para recoller todo tipo de remates nese sentido, a que non gotee para baixo. Tella curvada, non sei se refire Pilar, e a mí váleme para facer unha pregunta, que moitas veces nas vivendas vemos que se rematan os tellados con tellas así. Sí. Iso vale para algo? As tellas é un tellado que vai,
non veñen, a agua non cae no meu tellado, pero sin embargo hai unhas goteiras que sí caen, e que son as que fan ese ruido. Claro. Vale, son as goteiras que caen no teu tellado. No teu tellado, claro, que son as que Non teñen... na lima esa que é delgadiña, entonces esa lima, digo eu, poñerlle algo por encima ao meu tellado sobre esa lima, mirmo unha tella como está vendo ahora aí, encima. Poñerlle algo ao teu tellado para que non faga o ruido. Para que non faga o ruido, sí, podes poñer algo para que non, ao teu tellado para que non faga ruido, eso sí. Encima da lima, digo eu. Pero creo que sería máis fácil corrixir o problema da gota, non? Do outro lado, non? O problema é da gota de arriba, hai que corrixilo arriba. Sí, sí. O canalón, pero claro, xa do edificio do lado hai que falar cos veciños, claro. Claro. Os tellados é un dos temas máis complicados Entre temas veciños. De veciños. A nivel de veciños, sí. Sí. Pois Pilar Ogalla que soluciones ese problema. Moitas gracias. Se non podes poñer o que anda aí moi alto e xa non escoitas a chuvia. No, pero bueno, de noite entendo, de noite todos os ruidos son moi molestos. Claro, claro. Moitas gracias por atenderme. Gracias por chamar, Pilar. Moitas gracias. Pequeño. Venga, hasta O que dicías tú era un remate para o tellado sin poñer canalón ou que? Entendinlle que era como estaba o edificio do lado O edificio a ao lado, Pilar. sí. Non sei se vale para algo isto, non? Debe ser algo así. Isto que fai é que impide que me entre, cando hai moito vento, é que me entre agua por aquí ao formigón que teño. Estou protexendo desta maneira, sabes? É por eso. Vale, moi ben. Pois máis cosas que aprendemos, como sempre, con Andrés Pedreira. Moitísimas grazas por visitarnos. Terás que facernos máis visitas, que quedan máis dúbidas. Revisar os tellados, quedámonos con resto con de eso de el dice unha vez ao ano, hai que chamar a un técnico, un especialista, outra cousa é que veña, pero polo menos chamalo, que veña e que nos revisen os tellados.